Nuns tempos onde a inmediatez marca o curso dos días, en Parada de Sil non fallan a súa cita anual coa tradición. Despois de décadas sen celebrarse, hai 12 anos recuperaron a festa da pisa da castaña e hoxe os máis veteranos ensinanlle ás novas xeracións como tratar este produto tan noso e tan de temporada. Fernando, festa da pisa da castaña, aquí que xa é unha cita obrigatoria. Cantas edicións levamos xa? Levamos 12 anos. Ven tanta xente que por Deus se nos queda un pouco pequeno. A ver como podemos ampliar para que sigamos aquí facendo a festa. A parte máis difícil, sobre todo, da peneira, porque eso é, sabes, que a xente maior é a que ten o toque para facer e mandar o aire a castaña. Eso é o que os novos temos que aprender, para que non se perda. Bueno, despois de traballar aí ca castaña, dalle, meter enche o buche, non? Claro, nós temos ahora mismo para 250 personas un cocido galego e ahora mismo tamén nesta carpa que tedes detrás temos a degustación dos viños de Ribeira Sacra. Non veño a aprender, como teño que facer? Pero así, e dispós así, pero normalmente hai que dar os 4 en compás para que sone ben. E agora toca cribalas, non? Sí. Veña. De festa na aldea non falta e hai que recuperar as tradicións, non? Exactamente, ese é o obxectivo. Que non se perda e que siga habendo canteira para que sigan adiante. Así que aquí recuperar os oficios tradicionais para que os máis pequenos tamén aprendan. Correcto, e os que son da fora que tamén vexan o que había. Que non é solo o que ven na tienda e nada máis, que isto leva un traballo. Primeiro, entón, desfacemoslle aí a casca e ahora toca cribalas, non? Peneiralas. Peneiralas un pouco, para telas para escollelas, a ruís por cerdos e arbor para nós. É verdade, pois... E cal é o truco para facelo ben? A ver. O truco é menearse un pouco. A ver logo, enseña. Sí. A cousa agora só queda a demostración, a ver se paso aprobado ou non.